un saúdo, bueno, desde o gol ao Granada o equipo non voltou a gañar. Que vos falta para volver a facelo? Hola, bo día. Bueno, creo que temos que mellorar en moitos aspectos, non? Ao final estáse vendo que a pesar de competir na maioría dos partidos, pois non estamos sendo capaces de conseguir puntuar e de conseguir gañar partidos, que ao final é o que necesitamos agora e evidentemente pois hai que mellorar sobre todo eses detalles que nos penalizan tanto, non? Tanto a nivel ofensivo como defensivo. Por falar do partido desta fin de semana, pois creo que conseguimos facer o máis complicado que era empatar o partido bueno, pois non pode que na seguinte xogada pois que nos volvan a marcar e que se nos complique o partido outra vez, non? Entonces, bueno, hai que mellorar en todo, hai que traballar e seguir mellorando pois a nivel defensivo para encaixar menos goles e pois a nivel ofensivo pois tratar de crear máis perigo e de comprometer máis aos rivales para que, bueno, para que eles non estén tan cómodos no partido, non? Aquela victoria fora Miguel coa portería cero, hai que empezar por aí. Exactamente, non? Eu creo que é o fundamental, é o que levamos tratando de decir, pois, toda a tempada, non? Que ao final este equipo ten que crecer desde a portería a cero, sabemos que atrás podemos ser sólidos e ser competitivos, e a partir de aí, pois, coa portería a cero é máis fácil sacar os partidos adiante e puntuar, evidentemente, non? Entonces creo que temos que incidir aí. É certo que bueno, ao final, sobre todo nestes últimos partidos, pois quizáis te enfrentas aos equipos de máis nivel ofensivo da categoría, entonces tamén estás máis comprometido, non? Nese sentido, pero bueno, creo que xa non é hora de pensar neso, creo que dá igual a quen nos enfrentemos, que ao final temos que sacar os partidos adiante, temos que puntuar bueno, hai que facer autocrítica e empezar a gañar desde xa. Bueno, vades camiño de estar xa un mes con Joan Carrillo, como está o equipo a asimilar os novos conceptos que quere inculcar o adestrador? Bueno, eu creo que se está vendo un pouco cal é a idea do míster, non? Creo que o equipo pois con balón está tratando de crear máis, de intentar ser un pouco máis protagonista con balón do que estábamos facendo antes bueno, nesa liña estamos tratando de traballar, non? De xerar máis situacións de fútbol ofensivo, de atacar máis para evitar tamén así que os rivais pois estén cómodos, non? Entonces, bueno, eu creo que o equipo está tratando de mellorar nesa línea como digo, pois temos que empezar a ganar xa, temos que deixarnos de pensar que somos competitivos e conseguir plasmalo nos resultados, non? Que ao final é o que necesitamos é o que nos vai dar pois conseguir o obxectivo. Bueno, que importancia lle otorgas ao Anxo Carro ata final de temporada, tendo en conta as visitas de Zaragoza, Racing, Ponferradina, Andorra, Málaga, equipos da zona baixa ou media baixa? Toda, eu creo que pasa por aquí o obxectivo, non? Creo que o Anxo Carro vai ser fundamental, necesitamos o apoio da nosa xente, eu sei que é complicado, entendo que é difícil para eles, ao final a situación é moi complicada, non estamos conseguindo resultados que é o que todos queremos, é o que fai que a afición pois tamén pode haber as cousas con optimismo, pero a min desde aquí gustaríame invitar a que a xente viñese, sei que non estamos en posición de pedir nada, pero é certo que se de alguma maneira o podemos conseguir co seu apoio creo que eso vai ser fundamental, non? Como ben dís ti, pois ao final enfrontámonos a todos os equipos da parte baixa, rivais directos creo que daqui da nosa casa do Anxo Carro non se pode escapar ningún só punto, non? Como digo, pois repítome, pero creo que a única maneira de facelo e de conseguilo é co apoio da nosa xente, que veña toda a afección do Lugo que ao final pois que sintan que nós estamos comprometidos e que tamén damos todo polo equipo e que os máis interesados en que isto saia adiante somos nós, non? Entón, pois sei que, como digo, e reitero que non estamos en posición de pedir nada, pero é certo que se imos todos xuntos e da man, pois penso
bueno, que temos unha opción de sacar isto adiante. Este domingo temos que sacar os 3 puntos como sexa, e creo que o seu apoio vai ser fundamental. Hola Miguel, muy buenas. ¿Cómo está el ánimo del vestuario cuando ya van 8 partidos sin ganar? ¿Cómo lo lleváis? Hola, bo día. Bueno, evidentemente fastidiados, cada derrota pois doe máis, é complicado non levantarse outra vez e volver a mirar cara adiante con optimismo, pero hai que ser conscientes de que é a única maneira de facelo, non? Se nos lamentamos, estamos cada día pensando en que non conseguimos sacar os partidos adiante, vai seguir pasando o mesmo, non? Entonces, bueno, levantarse, traballar, intentar ver cales son os fallos que estamos cometendo, que é o que non nos está permitindo conseguir esas victorias, bueno, aínda que sone repetitivo ou que sone atópico, creo que é fundamental facer autocrítica, creo que é fundamental analizar e dedicar as máximas horas posibles a eso, como digo, a analizar os partidos e a ver que é o que nos está faltando, non? E sobre todo, bueno, creo que viñamos dando un paso adiante, sobre todo na casa a nivel competitivo, e creo que, como decía antes, pues que aquí non se poden escapar máis puntos, e este domingo pois temos que sacar o partido como sexa. No sé si miras la clasificación, si haces cuentas o ya tenéis la ventaja de que no hay que hacer cuentas, hay que ganar casi todos los partidos. Sí, está claro, non? Eu penso que agora pois o máis intelixente e o mellor é non estar pendente da clasificación, pero sí que é certo que é o que dis ti, non? Somos conscientes do reto que temos, somos conscientes dos partidos que quedan, as matemáticas son as que son, entonces o que está claro é o que veño dicindo, non? Que hai que ganar todos os partidos da casa e hai que tratar de sumar en todos os partidos. Creo que o equipo teno claro, somos conscientes de eso e ímolo intentar ata o final, non? Creo que como ten que ser é o que imos facer. En lo individual, supongo que lo colectivo marca todo, pero en lo individual es el jugador de campo con más minutos del equipo, te respetan las lesiones, los entrenadores confían en ti, supongo que por eso satisfecho. Bueno, é complicado ver esa parte, non? Cando as cousas non saen ben a nivel colectivo, bueno, ao final é moi difícil estar aquí, eu sempre digo, non? Creo que é moi difícil chegar ao fútbol profesional, e a verdade é que, bueno, costa valorar eso cando o equipo está na situación que está, non? Gustaríame estar noutra situación para poder ver esa parte positiva, pero a situación é a que é, digo que, bueno, eu ao final trato de dar o máximo, de intentar cada día aportar o máximo ao equipo, é o que vou tratar de facer donde decida o míster en cada xornada, non? Ao final eu teño claro eso, viví en situacións moi parecidas a esta anteriormente, e bueno, sei o complicado que é estar no fútbol profesional, e creo que hai que valoralo moito. Hablabas de las situaciones, te iba a preguntar precisamente, en Córdoba viviste un descenso, pero también viviste un año en el que estaba todo muy complicado y el equipo se salvó. No sé qué recuerdas o qué puedes sacar de ese año para que os ayude. Sí, a situación era, bueno, a nivel clasificatorio era máis complicada que a que temos nós agora mesmo, non? É certo que conseguimos, bueno, houve moitos cambios en inverno e conseguimos, pois, cambiar o chip do equipo, cambiar a dinámica e enganchar, pois, 5 partidos seguidos gañando que nos permitiron, pois, agarrarnos, facer confiar a xente, enganchar a toda a afección e a verdade é que foron 3 meses moi bonitos porque saías a cada partido cunha sensación de poderío, cunha sensación de que ibas a gañar impropia da situación clasificatoria que tiñamos, non? Entonces, bueno, por eso tamén un pouco a mensaxe de antes, por eso un pouco ese punto de optimismo, non? De saber que é posible, de saber que se conseguimos dar coa tecla, pois que a nivel clasificatorio é posible, e a verdade é que desa experiencia pois é algo que nos últimos días pois sí que se me pasa moitas veces pola cabeza, non? E trato de pensar ou de ver que puntos podo extraer para axudar ao equipo e para, bueno, para conseguir que esa situación se pudiese repetir, non?